E aí axudoume moito ese taller. É que O neste taller con taller, o vos. primeiro día, me ven agora a mí a cabeza... contádeme. Que dixestes? É que agora son tan libre que son libre de non seguir escribindo. E asegurástes-nos que non ibas a escribir máis. Acabei, cheguei ao final e a libertad janeina. Xa ganei a miña condición de escritor e agora a miña libertad é que non escribo máis. Cheguei ao final. Como me gusta oír eso. Aí empezamos. Non me acordaba. No ano 2015, o escritor Suso de Toro imparte un obradoiro de creación literaria organizado polo Concello de Santiago. Naquel tempo, propúñase abandonar a escritura. Sen embargo, o taller provoca nel o desexo de continuar e a partir dese momento comeza a esbozar as ideas da que será a súa próxima novela, Fora de sí. Tempo despois, na Casa de Europa e coa obra xa publicada, vólvese reunir cos participantes daquel curso. Non, de verdad, porque cando escribes vas construindo un relato, pero non o sentido, o interpretas despois, non? Cando escribes estás facendo un relato e buscas a propia historia vai te levando, pero logo é como a vida, vas vivindo, pero é posteriori cando chegas a unha idade empezas a decir cal é o sentido, que foi a miña vida, e interprétala. No proceso de creación xa sabedes como é tamén que escribes un pouco nun certo estado dunha certa inconsciencia, non? Relativa inconsciencia. Manexas o proxecto, pero teño aquí as cousas. Por certo, a ver se vos acordades vos, porque eu non me acordo. Intentei localizar nos apuntes, nas bitácoras e todo isto, e nos apuntes vellos, a idea original desta novela, non? Cando acabas todo un proceso que esta novela, por exemplo, non me acordo cando empecé a escribir. A ver, a empezar a escribir, a ver, debe haber ano e medio, non? Mira, o 11/3/2016. É dicir, hai casi 2 anos, non, pero ainda digo, ando a cavilar no romance do cirurxán, a agardar a xubilación. Estaba pensando tamén, daquela. Metín un can na historia. Un apuntamento de como teño a historia. É dicir, aínda non empezara coa novela, pero estaba intentando recuperar o argumento, a idea, que non se me escapase, volver a ordenar o argumento. O sea, que o argumento, a idea inicial estaba antes, pero non conseguín localizala. Entón, recordades do que contei no taller, o taller que organizou o Concello de Santiago e tal, que para min foi moi útil. Recordades a primeira idea que os puxen sobre a novela? Tamén coincido coa túa xubilación, non? Isto, polo menos en pensar xa que eso, non? Non vos comentar algo. Sí, claro. Pero aí é cando me poño a escribir. Digo, ahora vou escribir a novela, non? Ahora escribir a novela. Pero a idea tiña antes. Entón, algunha xente xa me preguntou, é por que é un cirurxán, un neurocirurxán? E digo, non sei por qué. Non sei por que escollín ese personaxe. Unha profesión tan minoritaria, tan característica. Pero supoño que non é azaroso que trata das mentes, do descoñecemento, das neuronas... Claro. O tema de xogar na mente das persoas, o sea, que era unha cuestión física de poder abrir a cabeza das persoas, e que non que che encaixa. A mí me sona que comentaras eso. Sí, comentou, sí, pero... Non sei se no curso ou despois. Non sei. Entón, Suso, sería moi interesante tamén que nos puderas contar un pouquiño o que tiñas planificado e o que realmente apareceu no que temos agora entre más no libro, non? Que non é todo... Pois non me acordo. A verdad que a idea inicial é probablemente a mesma que hai en moitos... É o mesmo esquema, creo que o comentei tamén no taller en algún momento, falando da miña experiencia de como hai uns patróns, non? Cada autor ten uns patróns, uns temas, inevitablemente, ocorrense cousas, pero ao final son sempre... Cada un ten as súas. E no meu caso eran sempre, casi sempre, persoas adultas ou a veces adolescentes, pero na idade de facerse adulto, tránsito ao mundo adulto,
que tiñan que investigar por algún motivo desde fora ou unha ruptura na súa vida, unha crise na súa vida, e investigaban o seu pasado familiar. E entón, neste caso, eu doume conta que o mecanismo é o mesmo. É dicir, eu supoño que a idea inicial debeu ser un fulano, un neurocirurxán, no momento en que se vai xubilar, estoupa, reventa, e vese sometido a un proceso de crise e de cuestionamento da súa vida. E penso que ese é o argumento, non? Digo eu, non? Non é só iso. Non é só. E falabas tamén da relación freudiana. Acatarse a crise, mellor. Recordades que vos plantexei os problemas que tiña eu co tempo, por eso liábame cos esquemas que tiñan a complicación, cando contas, cando das información dunha cousa e de outra, se xa contaches ou algo, hai un tempo que é o tempo no que el transcorre sentado dándolle a paliza, dándolle a vara a seu pai, esa perorata a seu pai, unha perorata, bla, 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 a seu pai, ese momento na residencia, e logo o resto das accións. Entón, o meu problema era como conto, había problemas que eran técnicamente que me creaban complicación. E por iso tiñas esquemas que me toleaba ás veces, non? Sí, pues tiñas este sin sendo, non? Este de aquí. Esquemas por todos lados. Mira, máis esquemas. Máis esquemas. Claro, este era o segundo, non? Pero ainda teño máis. Ainda máis. Toleaba entre o desordenado que son e o complicado que me resultou. Esta sería a relación dos personaxes. Toleaba, non? Aí. Aquí teño, por exemplo, debe ser isto, non? Eso era. Efectivamente. Sí, aquí é A casa. sí, a planta da casa. O inicio. É a planta da casa, sí. Entón, aquí debeu ser cando empecé un pouco a tirar referencias á Divina Comedia de Dante, que logo, ao principio, tiña un texto e quería comezar, nada menos que transcribindo o comezo da Divina Comedia, pero parafraseando, un pouco ocultando, pero quedaba pedante demais. Quedaba artificial demais. Cantaba moito. Entón, non sei se quedou, se é perceptible aínda no que quedou, se alguén percibiu algunha referencia directa á Divina Comedia. Ninguén. Non se percibiu. Beatriz, pero tamén... O nome de Beatriz. Eso decías que ti querías que fora Beatriz é un nome a maiores e a Beatriz especificamente por a referencia a Divina Comedia, que ademais o deixas explícito. Este debe ser o comezo. Vedes, pero para todo mollado, mollouseme. Un día que chovía. Non é broma. E quedoume... Has empezado con pluma. É que iso que me extraña, que non o encontro. Pero cando fixéramos o primeiro encontro, a primeira vez despois do curso, xa traía, non, o traía xa impreso, efectivamente. E non é... Nunca non o chegaches a ensinar en pluma, Non encontro. E debe existir porque teño unha referencia aquí dicindo acabo de empezar o arranque, pero non estou contento. Iso levou máis ou menos a redacción de todo isto? Pois supoño que debeu ser desde que comecei. O sea, unha vez que dixen, teño os traballos previos feitos, recordade que sempre falamos de primeiro os traballos previos, non? Que teñen tanto aspectos de documentación como aspectos de remoer, de darlle voltas á idea. Hai unha parte dos traballos que son locomotores, camiñar, pasear, dar voltas, ler cousas, pensar, e logo hai un momento en que te podes sentar. E hai un momento en que a clave é, como comentaba no taller, pois a clave é o momento no que tes a primeira oración. Cando tes a primeira frase ou o primeiro parágrafo, aí é cando podes definir que historia é. É dicir, en que nota está, en do, en fa, en que nota está vas traballar a obra. E tamén aí sabes se vai ser un drama, unha traxedia, unha comedia, aí sabes xa quen conta a historia, e sabes que historia vai ser. Eso inclúe a montaxe? A montaxe refírome a... estaba falando en termos de cine. Sí. De como colocas, non? De deseñar o esquelete, que podes ter na cabeza e logo colocar dentro dese esquelete, non? Porque vexes as estruturas, a importancia que ten a orden, que comentabas ti antes. Sí, eu creo que vai desde o momento xa que te sentas a escribir. Aínda que previamente... Mira, por exemplo, aquí, falando da montaxe, non? Este é un texto, xa teño o título, xa tiña daquela fora de sí, pero aquí Sumella tiña un texto
escrito xa a máquina, pero engadinlle, sumelle isto de aquí. Unha introducción. É dicir, que é a montaxe? Pois que xa empezar a escribir, pero de repente digo, non, preciso antes que exista, por exemplo, unha chamada do protagonista e que deixa un recado nun aparato automático, de telefonía automática. Ou preciso introducir de repente, previamente, a propia historia, voulle dar un marco. Entón, un diálogo do psicólogo que vai dar algunhas claves, algo, para que logo, cando empece a oír unhas voces, non te perdas ti como lector, como lectora, que non te perdas, sino que saibas que vou ler unha historia. E unha cousa que é importante, funcionou o mecanismo da, non sei se da intriga, da narración, da narratividade. Sí. Funcionou. Quer decir que non aburra, que senón que ao contrario, que enganche e tal. No, é dinámica, sí. Todos queremos chegar ao final. Sí, vale. Preguntas iso, creo que todo o mundo, pero non sei eu, quería chegar ao final. Pero sabes que había demasiados diálogos que iso está ben porque dinamizan, pero ao mesmo tempo non permite profundizar tanto no que é no personaxe. Eu, por un lado, foi a constatación que dixeches moitísimas veces que tiñas un problema co narrador en terceira persoa. Entón, esta novela prácticamente como un manual de como narrar de diferentes maneiras, pero sin utilizar a terceira persoa. E iso encantoume. Despois, para min o diálogo sí que ten pinceladas de profundidade, deixa moito espazo para que o lector poida construir, que a min é unha cousa que me gusta moito, que non queda todo tan pechado, senón que deixa moito espazo para que a propia historia tamén vaya fluindo en cousas que están entreditas, pero non ditas de todo, non? É que, vamos a ver, é certo que eu teño un problema digamos, un problema, non sei se ideolóxico de... non é ideolóxico, a mellor tengo a dimensión, pero é un problema de sentirme incómodo con esa voz en terceira persoa, a voz narradora, que é unha voz en certa medida autoritaria, porque é unha voz que interpreta e di. Esta mesma historia, contada cunha voz dun narrador omnisciente, culto, elevado, sería máis brillante. Sería máis dun modo brillante, un modo máis evidente, é dicir, con esta mesma historia. Pero tamén un planteamento máis clásico. A min, eu non coincido con Ana no tema de que, para min, o feito de que sexan todo diálogos e monólogos, estruturalmente me parece maravilloso. Porque sí que hai profundidade neses diálogos, sí que hai moitas conversas, incluso nun que pode ser un pouco máis superfluo, se queres, que non é. No momento que axuda a esa persoa electricista que sofre a descarga eléctrica e esta señora chamando a ambulancia, non? Ese, o médico protagonista, Ricardo, casi non ten voz, pero ten moitísima presencia non falando. Eu creo que na novela, como entendo eu sempre, é dicir, aparte de contar unha historia, unha novela puramente unha narración, sempre hai no que eu escribo normalmente busco unha construcción mítica por debaixo. E chea a veces de signos e de símbolos. O que pasa que están dun modo, por exemplo, é dicir, os seus tratos coa morte. El mata xente, pero revive xente. É dicir, hai unha búsqueda de equilibrios. El mesmo pregúntase, é dicir, eu matei xente, quedouseme xente, el traballa coa morte, un cirurxán traballa coa morte, e un neurocirurxán traballa coa morte máis delicada, digamos, non? Entón, e ao mesmo tempo tamén, na novela mata. Entón, mata varias veces, non me fastidies. Non me fastidies. Mata sin querer unha vez e doutra vez é como un pouquiño, casi como se fora da Cruz Roxa, non? Este home está morrendo, está aí faltando. Está morto na práctica, está morto na práctica. Está morto na práctica. Agilizando o proceso para evitar sufrimentos a maiores. É como un sinal de humanidade, non? Non, de feito é un sinal de humanidade. Feito un cesto, feito un cento. Claro, igual que salva outro, tamén fai como por humanidade mata este que se está morto e todo, o sea, se ve ali. Pero mira, é importante, vamos a ver, na novela probablemente eu fixeno, escribino todo, sin narrador, en parte porque resultame natural neste momento. É dicir, lembrade que, por exemplo, en 7 palabras, que é o último libro así ambicioso que, digamos, de traballo, de intención que fixen, aí utilicei a segunda persoa, precisamente porque me daba moito pudor falar dunha historia tan personal, como é a miña historia da miña familia paterna, non? Entón, utilicei a segunda persoa para falar, porque en primeira persoa resultábame obsceno e tal.
Aquí neste caso estamos ocorrendo un pouco o mesmo que me está pasando. Resulta obsceno esa posición de autoridade. Pero é algo psicolóxico meu, é un problema meu. Eu insisto, esta mesma novela contada dun modo con un texto brillante sería unha novela brillante, quedaría máis bonita, máis brillante. E ademais estaría contado probablemente o mesmo. O que ocorre que, bueno, tomei esa opción porque me resultou a máis natural. Non ten por que ser a mellor. Agora, a realidade, que ten tamén moito peso na tua obra sempre, ese reflexo máis académico, pero da oralidade de verdade, da tradición oral, da palabra oral, que é realmente tan importante para ti, tamén se manifesta deste xeito. Sí, é verdade. É dicir, a oralidade, sí. Pero precisamente, xa digo, non ten por que ser mellor esta opción que tomei. Podíase facer unha novela coa mesma profundidade que teña esta, ou menor, ou maior, máis ou menos o mesmo, e máis brillante, de outra maneira, con un narrador que interpretase todo. Optei por esta non pola mellor, sino porque me resultaba a min a máis acaída, a máis natural, que me saía mellor. Pero ten unha ventaxa, nese sentido, e é un pouco que comentaba Ana, que comentabas ti tamén, Mónica, de que deixa aberto a interpretación. Deixa aberto a que ti fagas un traballo. É dicir, quen lee un libro logo quédase coa historia e ten que discutila, se quere. Pero esa é a tua... Claro, é que esa é a tua pegada tamén, non? Sí, forma parte. Sí, darlle voltas á historia, inevitablemente, e interpretas e diste, e o fulano este é bo ou malo? E a outra é a meiga esta do carallo. Que quere? De que vai? É boa muller ou non é boa muller? Unha aproveitada. Efectivamente. Por certo, é que é? Como a vedes? Porque preocúpame, como é esa muller? Que a mí tampouco me quedou claro. Pois transmitiches que non está claro, perfectamente. Quedou claro, sí. Transmitiches claramente que non quedou claro. É un libro de autor de madurez. Este libro non creo que se pudera escribir con 40 anos, nin con 20. De todo modo, fixádemos. Eu mesmo non me dou conta ben das cousas. Pero agora, a novela é que deixa aberto todo. É como se che di ao final da novela, decir, todo o que che contou antes non era así. O pai non era o pai, a nai non era non sei que, había un irmán, era irmán do outro, é dicir, e dicho ao final todo, e di, entón toda a historia que contaches, nada máis foi o relato da apariencia. Por debaixo, este tiña un irmán que era outro. Era relevante realmente para a subsistencia, que é o que quería plantexar tamén con ela. O relevante para a subsistencia é a existencia que leva. Está condicionada por moitos factores nos que se deixa subsumir ou se deixa devorar por iles. Ata ese intre no que sufre esa transformación. Ten razón. Eu creo que a clave é o pai, é dicir, el con irmán ou con non irmán. E a nai, el non chegou a saber se era biolóxica ou non até o final, pero el tivo unha nai, tivo unha figura de nai. El sabe. O principio non, a anagnórise produce o final, pero en calquera caso el tivo unha nai e non ten tantos reproches para a nai non biolóxica como para o pai, que si o é. Entón, o construto ven da relación calamitosa co pai. De aí parte todo. Non o medio irmán, non, iso chega xa a súa vida tarde. É un descubrimento, pero non lle marca a vida. En cambio, o ser o fillo perfecto, o ser brillante, que o pai lle exixe, o ser socialmente encantador, o ser macho, o ser o triunfador, que son cláusulas que lle veñen exigidas. Satisfacer a todos, menos a sí mesmo. El querería, como todo mundo, ser feliz. E non o é. Ten que ser brillante, entón vende a súa alma. De aí ven todo o problema. Ao final, no último capítulo, eso sabe o lector, pero el non hai anagnórise aí, el non sabe que súa nai non é súa nai. Sabémolo nós, como lectores, pero el non o descubre. Non chega a saber, non, porque esa é a conversa entre o tío. É a conversa que el descoñece. Claro, descoñece, esa é a conversa entre o tío e o pai. Claro, para mí tampouco, é simplemente un xiro final estilo Shyamalan que fai aí. Gracia ao feito de que hai moitas cousas que non sabe, nem nunca vai a saber, pero que están determinando toda a súa actuación vital, é a súa forma de estar na vida, non? Mira, a morte da nena ten que ter máis papel na súa crise de transformación. É que sí, por exemplo, eso anoto está aquí. na novela, non? Ela quere un turismo rural. Bello aparato de música, bello manetofón, aparador de caoba, trazar a estirpe do pai da nai,
Monta nun autobús urbano, molesta o altavoz, pide que apaguen a radio, non lle fai caso ao conductor, tira de navalla suiza e solta o altavoz, corta o cable. Este é o momento no que ele está cabreado fora de sí e fai de todo. Aquí non sei o que teño anotado. El tamén se droga. Vanse ocorrendo cousas para incorporar ao relato ou que che solucionan un momento do relato. É dicir, ti tes un argumento, pero logo tes moitos pequenos problemas para solucionar do punto de vista técnico-narrativo. É dicir, ti vas contar unha historia, queres que a historia teña sentido, e desexas que teña profundidade, que fale de cousas que desperten ao lector ecos existenciais da túa propia vida ou da vida en xeral. Pero, ao mesmo tempo, tes problemas técnicos. Tes problemas de tipo práctico. O tío homosexual, o pai catedrático, alférez provisional, casamento tardío, os da comisión de festas. É dicir, iban a aparecer os da comisión de festas, ao final non apareceu. Nada máis apareceu Guardia Civil. Lamentaciones de Viernes Santo, Sicut Luna Perfecta, ela é masaxista, ela abriulle un Facebook, literatura para... En fin, cantidad de cousas, moitas delas non van incluídas. Outras sí, porque ao final, fora de sí, xa tiña eu ben ganas de fracasar. Anotei. 2, non quero ser o que ti queres. 3, quero ser. 4, deixádeme xogar. Isto deben ser títulos alternativos. Sobre a linguaxe, a mí me chocou un pouquiño, pero, bueno, non foi por un preconcepto. A linguaxe que elixiches para el, para o protagonista, sobre todo cando se expresa co pai. Porque, claro, un neurocirurxán realmente é un señor máis criado noutro tempo, así un pouco pijo. Entón utiliza ese galego tan antigo e tan culto ao mesmo tempo, e esas expresións como poñerse como un pitocairo, que eu xa non escoito desde que morreu a xente maior da aldea e tal. E ao mesmo tempo é chocante e me gusta, non sei, foi unha cousa moi contradictoria ao mesmo tempo, non sei dicir. Os escritores, os narradores, máis que os poetas, en galego temos un problema que é a construción da lingua, a verosimilitude, na que na narración é fundamental, na narración que utilizamos as técnicas do realismo é fundamental, a verosimilitude, temos un problema tremendo, que é facer verosímil o que non é real. Entón, claro, a min plantexábaseme o problema de facer que un neurocirurxán se expresase en lingua galega. É un problema a facelo e a facelo verosímil e que ti o esquezas, porque o fundamental do narrador realista o que pretendemos é que ti entres na narración e que esquezas e que xogues o xogo, que non cante, que non rinche, que as cousas circulen e non che cante no ouvido, sino que o aceptes. Entón, para iso, plantexeme ese problema. Tiven que correxir en bastantes momentos como conseguir que non fose nin completamente culta, nin completamente vulgar, que tuvese unha certa fluidez, pero ao mesmo tempo tampouco podía ser a linguaxe dun veciño que encontra na aldea co tractor. É dicir, ese ten que ter un rexistro un pouco máis alegre, máis expresivo, con máis brincadeira e máis alegría dentro, máis alegría da oralidade da xente da aldea, non? E ao mesmo tempo, pero ao mesmo tempo tiña que fluir, el tiña que poder falar algo que fluíse, un texto relativamente complexo, no que expresas emocións, sentimentos e das información, e ao mesmo tempo ten que fluir. Era delicado o traballo ese, da perorata. Foi moi difícil. Sendo el un pijo, de Santiago, el Aeroclub, etcétera, claro, eso restalle, sobre todo para os que somos de aquí, esa verosimilitude. Un señor, vamos, que foi alférez provisional na Guerra Civil, e que foi neurocirurxán e de dereitas, non creas. Sendo da aldea, dis? Non, precisamente, é dicir, a un home que agora teña 94 anos, 95 anos, incluso, ese vello, no momento, uns anos antes, podería falar con naturalidade, pasar do rexistro do castellano ao galego, e falar un galego aprendido nunha casa grande na aldea, por exemplo. É dicir, precisamente hai unha estirpe de familias que é moi común no noso país e que teñen unha conexión coa terra, é moi común. Eu, precisamente, en Galicia, só encontrei un ambiente burgués que non tuvese relación coa terra
na cidade de Vigo. É dicir, na Coruña pode haber 2 ou 3 casas, pero en Vigo encontreime cunha burguesía que efectivamente non tiña conexión coa terra e é unha cousa particular, local, viguesa, prácticamente. E prácticamente non existen no resto das cidades galegas. Existen as clases de, digamos, dirixentes ou as élites, que non son élites do país, pero a esa xente, pois sempre hai unha conexión cunha orixe na terra. Pode ser ou do rural ou de Casa Grande ou de Pazo, pero hai unha conexión de estirpe, non? E neste caso, podía ser verosímil, aínda que efectivamente non sería o diálogo entre eles dous, non sería en galego. Sería en castelán. Sería en castelán, sí. Pero ese é o problema que temos. Queremos escribir nunha lingua dun país que non existe. Está complicado. Que diferencia hai entre o que escribiches en 7 palabras, ese período grande, e agora volver outra vez con isto? Como foi, non? Iso é interesante. A ver, con 7 palabras, para min, como dixen cando presentaba o libro, digo, aí acabei todo o sentido do que fixera. Dábame conta que, escribindo aquela historia, incluso sentíame mellor escritor que nunca, con todos os resortes, sobre todo cunha liberdade para escribir, porque utilicei unha segunda persoa que me falaba a min mesmo, como se fora un anxo que me falaba, un daimon que me falaba, dirixíase a min mesmo, e falábame cunha gran liberdade, psicolóxica, estilística e todo, non? E ao mesmo tempo era un libro moi personal e profundo para min, que me afectaba, un libro que me afectou. Estábame afectando escribilo e afectábame o feito de telo publicado, de que existise o libro. Ese libro foi un traballo psicolóxico, e incluso un traballo espiritual. Entón, cando acabei con eso, dixen, acompañando dunha crise de profesión, de ver como estaba cambiando as cousas, do que me esperaba por diante, da situación que tiña eu como, dun modo particular, como escritor, e digo, a vida que me espera non é vida. Entón, acabou. E acabou ben. Estivo ben, hai unha serie de libros aí, hai unha traxectoria, hai unha obra, o que quería facer, fíxeno. Entón, veu o purgatorio, por así decir, e entón realmente o que ocorre é que recupero as ganas de escribir simplemente. Esta novela responde, e aí axudoume moito ese taller. E que neste taller, o primeiro día, me ven agora a mí a cabeza, que dixestes, é que agora son tan libre que son libre de non seguir escribindo. E asegurastesnos que non ibas a escribir máis. Acabei, cheguei ao final e a libertad janeina. Xa ganei a miña condición de escritor e agora a miña libertad é que non escribo máis. Cheguei ao final. Como me gusta oír eso. Aí empezamos. Non me acordaba. E despois, a medida que íbamos avanzando no obradoiro, ibas descubrindo, ti non sei se te dabas conta, pero íbamos dándonos conta de que te ibas a seguir escribindo. Eso sí. Isto está claro que aquí non acabamos. E sobre todo cando estábamos falando máis fora que na mesa. Como que o escritor seguía aí. Digo, vale, este libre, pero ideas sempre tiña, non? Porque ideas sempre fun anotando. Proxectos, novelas teño empezadas e sen acabar, libros empezados e cousas, non? Pero ibas deixando, e daballe volta a posibilidade de ideas, pero non tiña o propósito de facer, realmente de levar a cabo, de poñerme a facer ningún libro. Alégrame que me dixeses eso. Non me acordaba deso. É que nomás traías libretas con moitas ideas que non habían saído nunca. Entón, a sensación era, isto ten que salir por algún sitio, non vai romper aquí. Bueno, o conto é que a min o taller valeume moito. A min o taller valestesme moito para min. Porque, pero a min valeume moito, de verdad. Que aprendiches do taller do Obradoiro? Colleu vontade para... Que aprendín? Que aprendiches ti, non? Non sei se aprender, pero descubrín. Reveleime a min mesmo o que me gustaba a literatura. Reveleime a min mesmo o que eu sabía de literatura. O sea, como eu estaba dentro da literatura. E agora titulei un libriño que vos pasei, non? Dentro da literatura. Ben, pois, eu no taller, cando estaba con vos, e cando manexábamos cousas, dábame conta de que eu estaba dentro, que eu vivía dentro da literatura. E como o que me rodeaba, o meu mundo, era a literatura.
referencias literarias, todo. É dicir, descubrín para mí mesmo, reveleime, sentínme escritor. Pero 7 palabras xa... Es así. Sí. Ese queda de manifesto que ti es así. Sí. Que o mundo literario está subsumido no mundo... Bueno, que é parte do teu mundo, o que integra, non? Que eu vivía literariamente. A través da literatura era o modo en que interpretaba a miña vida, é certo. Non podes... Se te faz escritor, dicíamolo sempre, para escribir literatura hai que facerse escritor, hai que transformarse un a sí mesmo. E logo non o podes desfacer. É dicir, quere dicir que, a continuación, ti vas vivir a vida interpretando as cousas a través de cifras literarias, de argumentos literarios, e inevitablemente vanche vir a ti a memoria referencias literarias. E a propia linguaxe literaria vai te axudar tamén a entender a ti a vida, o que faz. Todo iso son os teus instrumentos, son as túas roupas, son os teus hábitos, son os teus instrumentos, o que é natural, é a túa identidade. Entón, eu no taller descubrín o a gusto que me sentía falando de literatura, con vos. E non sei se vos notabades, pero para min foi... Os que fomos a máis de un taller, que para mí xa era o cuarto, foi no primeiro taller, e no único, porque despois fun a outro, fun a máis, no que era literatura. O sea, non había ninguna dúbida de que estabas facendo ali. E a mí chamárame moitísimo a atención que tuvemos un día que era particularmente político, e ti eras un home político en aquel momento en concreto, e nadie falou de política, en ningún momento. E en todo o taller solamente se falou de literatura. E salías a tomar café e seguíase falando de literatura. Eu creo que sí que se notaba moita comodidade segundo iban pasando os días, porque cada vez viñas como con máis ilusión, cada vez había máis deberes que tamén nos estábamos aí devorando, non? E cada vez había máis fotocopias sobre as que traballar, metías o termo de aquela vez que nos falabas das series que tiñas creado. Xa non era o formato libro, xa non era o formato novela, había máis retos. Eu creo que o que se che notaba, por lo menos desde o noso punto de vista, é que chegabas ali para pasalo ben, que é moi representativo. Non sei, que pasei no ben. Pero ademais, sobre todo, sabedes que... Sí, pero non, sobre todo... Ahora xa non sabemos que creer. Eu dixo... Mira, pero mirade, de verdade, eu para min, aquelo reforzoume. Aquelo devolveume, axudoume a reconstruirme a min como escritor, aquel taller. De repente vinme como manexaba a literatura, que eu sabía literatura, dicir, que ben, como me gusta a literatura. É dicir, volver a repasar libros, lecturas bellas, repasar de novo a min mesmo, obligoume tamén a unha tensión de volver a recordar cousas, organizar, e todo iso veume moi ben. Suso, fálanos un pouco dese nacemento, dese personaxe que é Ricardo. É que non me acordo. Non me acordo. Mira, o 11 do 10 do 20. Estou a disfrutar co taller literario do 2015. Estou a disfrutar co taller literario. Obrígame a repasar libros bellos, lecturas bellas e aínda vivas para min. Logo, a intercalado moitas outras cousas. Estou buscando o momento no que non encontro a nota, tiña anotada, en que expreso, dou nota do agradecemento que sinto polo que vos fixestes por min. Por como me sentín recoñecido e querido, e era algo que me facía falta. E tiña necesidade. Recordades? Bueno, que conste que sí, que iso yo comentamos. Acordades vos que estábamos fora, estabas ti tamén, cando quedamos para tomar un café aí na Costa Bella e tal, e el falou precisamente un pouco casi emocionado, aí de que lle facía falta así como ese agradecemento de Suso. Sería que estabas fora de ti, Suso. Non sei.